Así non se vai ver a cara a Candorca. Bueno. Cultura a todas luces. Bueno, ou non tantas. Un podcast da revista Luces. Dirixido e presentado por Lois Blanco. Hostia, a verdad que é a primeira vez que podo mirar a miña cámara. Cale a miña cámara. Non sei se volverá a pasar para decir en este podcast, mira, esa é a miña cámara. Bueno, benvidas e benvidos. Hostia, se me fai super raro. Benvidas e benvidos a Cultura a todas luces, que tal? Pouca bromo de traballar ca cámara. Esta vez con vídeo. Incluso hubo un día que soñei con eso. Por eso tiña tal. Corrio de, espera, que vou ter cámara na entrevista con él. E biches a ti mismo? Sí, era eu. Era un sueño bastante e dirixías natural. ao público. De, claro, de aquí, E telespectadores. Esa é a miña cámara. Pasa que ese xa, claro, señalarse un pouco sobreactuar, ¿no? A mí encanta. O presentador que sobreactúa. Ei, que tal, boas, non sei que. Pero se o fas con carisma, todo vale. É moi noventero, queda guai. Sí, sempre con entusiasmo. Como na tele, todo aí guai. Ben, temos Candorcas, temos flocos de millo. Estaba buscando a palabra. Como se nota que telo ritmo? A mí faiseme, claro, isto é hai un interpodcast aquí, un pouco aí. Fai moita ilusión porque eu son moi fan do Xeritito Meque. Que guai. Eu escoito todos os programas. Entonces, é como, que está pasando aquí? Escoiteite onte, ademais, é como, ostras. Que guai, tío. Sí. Entón xa tes o ritmo aí pillado. Nas venas, nas putas venas. O ritmo de... Claro, vos levades aquí imos camiño dos 80 xa, sin contar os da MIT, que soban aparte. Xa é outra historia. Fixo un cálculo, e este debe ser o 70, non sei, 70 e tantos. Carallo, este rapaz. programa. Moi ben. Nada mal. Bueno, que hubo un ano que era semanal, entonces foi avanzando un montón. Aquí está compañía. Bueno, falta Rafa. Falta Rafa que as Candorcas o teñen na gloria. Está vivo, que non Sí. falta aquí. Non está de corpo presente. Pero está de corazón, está de alma. Está. Tampouco porque debe estar dormindo a estas horas. Posiblemente. Está o tempo para sair da manta, Ostra, onte fun ao Pazo da Cultura. Fixen como pasa no xogo da Oca, de río en río, e tiro porque me toca. Fixen un Pazo da Cultura en Pazo da Cultura, porque o sábado foi o Culturgal e onte estive no Pazo da Cultura de Narón. Hostia. Que estou dicindo? Joder, inventade máis Pazos da Cultura, que si vou enlazando Hai un en Bertamiráns, ¿no? Como se chama? Peregrina ou algo así. O Pazo da Peregrina en O de Bertamiráns. Carballo e Pazo da Cultura tamén, creo. Soame. Temos aquí Poder unha de investigación, Estaría guai. Total. Cantos pazos da cultura dedicados a cultura hai realmente. Claro, visítalos todos e despois facer un ranking de máis comodidade, máis estético, máis... Claro, e que se entende No que máis contratan. o que gaña Importante. entre o auditorio e o Pazo. Eu entendo que é Pazo cando chaman multiusos. Ou cando lle quitaron a un arco. Aí xa entra... Correcto. Claro, cando tiña... Quen era o que tiña unha neveira coa porta de pedra? Era un arco que tiña eso. Que eu pensaba, a ver, podes ter cartos, pero fai cosas útiles. Claro, que ganas ir pola noite por un vasiño de agua que estás medio dormido aí levantando unha Se é para sacar, porta de pedra. era para sacar músculo. Igual tiña a fantasía de atopar percebes pola noite. Pero a pedra. Pero sin risco, sabes, sin ter mareas ni nada. E colles unha birra e un percebe para picar. Unha tapiña. Ai. Claro. Había algún sitio que poñían, creo que na illa, que poñían marisco de tapa. Que era para blanquear Que o bares, entonces. é moi pro. Porque... Que poñían unha creo que era unha nécora pequena. A ver, si van movida furtiva, de tapa. barato que sí. De esto de, ¿sabes? Pero a mí pareceme que sigue sin salir a ganar eso, pero bueno, él saberá. Bueno, hai xente moi generosa que diste, mira, temos de sobra e queremos dar, non? Non, eu iba a que estades aquí a compañía casi ao completo. Morro conto, que o primeiro é eu divago pero volvo. Que este é a miña filosofía. Divagar, pero... Eso está perfecto. Pero volver, que é
Bueno, que primeiro é como bautizastes a compañía, porque isto é moi complicado. En este piso se chegou a dar eso, o brainstorming dunha compañía. Entonces xa aquí está esa idea. É que entras e xa se nota, a este piso. Brainstorming, claro, non sería chuvia de ideas, tormenta de ideas, flocos de ideas. Digamos. Pois a movida foi ben curiosa porque precisamente chamásemos Roconto porque non atopábamos nome. É que foi complicadísimo, tuvemos unhas conversacións. Aquí, xa está. Sí, era como que levábamos un mes pensando, como chamamos e tal, e foi como, mira, pues poñamos calquera cousa e chamamos Roconto. E aí quedou. E buscas en Google e di, merda, isto xa existía. Ai, cando fixemos o Instagram de Morro Conto, tuvo que ser Cía Morro Conto, porque Morro Conto xa estaba collido por unha rapaza que facía manualidades e cosas así, que levaba en palabras, facía lettering de palabras en galego. Sí, aloumiño, lusco fusco. A unha compañía de impro que tamén facían Soame, dunha compañía de impro como de Vigo, Cangas, que tamén era Morroconto parecido. Morroconto era un programa de TVG. Tamén sacaron despois de nós. Nós fomos antes que o programa de TVG. Sí. Seguro. E despois foi o programa de TVG. Pero de relevancia en Google estamos de primeiros. Correcto. Sinto decirlo. Eu sempre digo, conste, que cando falo de vos, sempre digo, bueno, é unha compañía nova, pero son xente que le ha feito moitas cousas. como dicindo que ten calle. É xente fiable, que dino xente da que te podes fiar, podes ir ao teatro e non quedar espantado, que isto é moi importante. Que isto pasa moito cando me piden recomendacións para o CDG, fago moito. Penso en dicir, bueno, esta sería a primeira obra que pode ver alguén, porque o que hai que intentar cambiar é o que nos pasaba algunhas veces hai anos de, quer dicir, que non vai alguén de primeiras ao teatro e teña mala sensación. Isto sería, é dicir, perder espectadores non máis empezar, é unha pena. Claro. É dicir, porque se unha cita con alguén tes outra con outra persona, pero si o teatro en sí, non hai outro teatro, hai un que non é, sabes? Esta peza está ben pensado por eso, precisamente, eu penso, porque é unha peza que ten a parte máis contemporánea e que pode disfrutar as persoas que xa son máis asiduas ao teatro, un pouco máis feicallas, efectivamente, que de repente la metáfora, non sei que, non sei cuánto, e logo despois ten a parte máis clásica, non? Como desta comedia un pouco máis de situación, non? De personaxes máis arquetípicos, e creo que é disfrutona e é unha boa primeira oportunidade para ver teatro e para disfrutar un pouco da variedade que che pode ofrecer o teatro. Sí, ou para introducir outras linguaxes a xente que vai a ver algo moi específico. Pasoume, por exemplo, coa miña tía, que me dixo, amigo, que me mola este rollo, pues escenadas candorcas, escenada de filla, que é como moi divertida, moi guasona, moi rápida, non tens que pensar, pero que de repente introduces danza contemporánea e tamén a disfrutan cando miña tía non iría a ver unha peza de danza contemporánea pura ni de coña. Claro, de primeiras ao mellor de repente a xente fai como que estou vendo? Que acaba de pasar? Porque me estaba rindo e agora de repente hai un chico bailando sin sentido, ¿no? Total. É que de feito ao principio todo é unha cousa como moi poética, unha coreografía, non sei que, a xente como que non se ubica moi ben e de repente sale unha embarazada, non sei que, pim pam pom, esas empezan a partir o cu e din, vale, entran, sabes, empezan a entrar aí como nesa mezcla de códigos. Si, é como ir facendo callo, facerlle callo ao público dun concepto que eu penso que é bastante propio da nosa xeración. Porque eu creo que xa escoitei bastante en xente que veu onda nós e foi como, hostia, é moi representativa deste pensamento máis xeracional, máis novo, máis pop, non? Que o ten moito Rafa, de feito. Sí, hai humor da cultura pop, non? Que ten tamén ese punto. E creo que na súa escrita aparece, e logo na peza está guai porque fai esa curva de levarte a un lugar onde estás moi distendido e de repente pegarche un dardo aí de dureza, que tamén eso fai que a xente se emocione en algúns momentos, ou moita xente se emocione, e eso para nós é moi guai. Que é onde máis entra aí, porque cando a xente está vulnerável, é o momento de clavar. É que ao final a obra é do que é, que é un tema bastante triste, é unha perda. Vai tronsar, non? De cando tronsas. De que queres tronsar todos os días cando te levantas. É que claro, a min vaime sempre a cabeza e eses xogos de palabras, igual que outro día pasoume con Pablo
Reboleiro, o de Pista 4, que estábamos co coño de, pero ti en que estás? Pero estás non te están, pero ao lado de que están? Pero están contigo as outra xente que ten que estar? Mi madriña con esta tontería. En bucle. Eu tirando aí dicindo, pero ti estás... Non están. Estás, non están? Ou están ou non están? E logo xa me pasei ao inglés que era, do you understand? Entón aí, xa levábamos aí. Típico que alargas un chiste e alargas, parece que nunca ten fin ese chiste, porque sempre fai gracia. Teno. Non podes O parar. mellor que están ao lado xa están como, xa está, costa. Pero ti estás metido aí, Sí, sigues dando sí, sí. ideas e dices, Dios, estás mejor que la anterior, pumba. Decía, a xente coa que, bueno, creo que a xente coa que máis se disfruta é, acordeime do que eu teu, bueno, porque seguides coa obra, xa vi Castiñeiras, acórdame dun concepto que falaba con el, que era o concepto da velocidade absurda. É dicir, cando estás con xente que é capaz de superar, igual que en Star Wars está a velocidade da luz, ou cando se pasa polo tempo, xente que é capaz de estar contigo e entrar en ese absurdo. Totalmente. E dis, tío, hostia, estou na casa, tío. Sí, é Eso é moi certo. guai. Estou na casa, tío. Non Aquí todo o mundo che segue o ritmo. estos son tontos como a min. Que... No, eu penso que todo ao contrario. De feito. Sí, o humor ten moite de inteligencia, ¿no? De ter. Moitísimo. No, esto viña aquí cando... No, o de tronsar era en serio. Porque al fin y al cabo, eu iba aí, que era de cando tronsas vitalmente, de cando tes unha crisis, que din os chinos, que ahora están en todas partes, os chinos, que as crises son oportunidades. Total. Sí, aprendizaxes. Es decir, eu creo que no fondo ahora vai des para min, ¿no? Cando min dixen, claro, ti podes tomarte unha crise co seu drama, que sí que o ten, pero abre portas. Tamén a xente que non ten crise tamén e que non se para un pouco a pensar nas cousas e si, ostra, si te encontras alguén con 35 que é a mesma persoa que con 21, dis, ostra, Claro. en este Pasaches tempo algunha etapa, non viviches algo que tiñas que ter vivido, non? en este tempo non te paraches un momento, que obra vaides un pouco, ¿no? De ese momento no que ostra, que fago coa miña vida, estou conectando co meu presente. A min pasárame isto autobiográfico, pero está ben. Pasárame nunha etapa que tiña como a sensación de que me tiña que ir para poder volver. Sí. E fun a Buenos Aires a facer teatro, cursos de teatro e tal. Alá, e tes esa cousa de por que non estou ben con meu entorno, si me queren, si me valoran. Cando vin o teu personaxe Miguel, acordeime deso, dixen, ostra, cando eu estaba por Santiago dicindo, teño que irme, tío. Total, coller distancia, non? Pero iso é un drama, drama, ter que irte do sitio no que fuches moi feliz e decir, non sei ben que é o que me está pasando, pero necesito irme de aquí. Pero bueno, tamén- facerse adulto é renunciar tamén a parte. O sea, é como, creo que a peza tamén ten un pouco que ver con eso. Cando maduramos perdemos moitas cousas que logo intentamos rescatar. A min pasoume que cos 20 hasta os 20 e pico, case 30, era como que quería alonxarme da miña adolescencia e infancia, e ao chegar aos 30 é todo o contrario, como que intento recuperar aquel neno que fun. E é unha putada. Sabes, por que non podemos manter eso? Ou por que é tan difícil? Porque facerse adulto implica renunciar a cousas para logo intentar rescatalas, creo. E logo intentas, ou a mí me pasa, conectar co teu neno que está aí e que é super sano. Decir, ter unha línea de conexión con él é super sano, porque senón é como é dicir, tamén perdes a línea do teu camiño, non? Total, Decir, claro. o meu neno está aí, que guai. Esa inocencia que non ten por que ser nin tontería, nin tampouco ten por que ser naif algunhas veces, ou sí, pero sí esa... Ingenuidade. Claro, de decir, ostras, o mundo, que curioso, redescubrirlo, porque si perdes eso tamén é como que... Si pasa incluso, hai algo que me chama bastante a atención, que inda que estés nun entorno e pases bastantes veces, eu descubro cosas igual. Total. E é moi curioso a nosa cabeza, ou o que sexa, que non ve certas cousas. E diste, hostia, pero había... Claro, eu era consciente, pero aquí en Cacheiras hai un sitio que é un club de billar onde se pode fumar. Todavía. Sí. Entón,
ti pensas que non, pero hai moitos mundos en este. Entón, moi cerca deste piso, igual hai xente aí fumando un montón e xogando ao billar, e non é unha peli estadounidense de sábado pola tarde, é aquí en Cacheres, que non esas, e falando que sexa, falando do que lles cadre, ¿no? Pero non te pilla na tua rutina igual. Fui a actuar a Portugal, en Portugal ainda se pode fumar dentro, e foi un flashback. Era como... Cando o acababan, bueno, facía uns anos que o prohibiran aquí en España, e chegamos a Portugal e de repente dentro dun bar todos fumando, a xente comendo ao lado, fumando, foi como un cortocircuito porque nós xa non estábamos acostumbrados a verlo aquí. Claro. Total. Bueno, mira que eu non fumo, pero hai algúns concertos que sí que boto de menos aquel ambiente. Porque os concertos que Así borroso. A roña. que son, digamos, como o de mira, face de un pouco de promo das camisetas que eu tiño de Dios que te criu aquí, que non é das vosas, pero a miña tiño engarjada, que quede claro. Sí, está de camiño. Está aí engarjada. Vimos a brasa incluso. Que, a camiseta que? Nada, Que, as camisetas que? Problemas coa Entonces, empresa ¿qué? de transportes. Nada. No, temos que decir tamén como confesión que esta entrevista igual batimos un récord Guinness de intentos. En plan, Certamente. Certamente, sí, sí. Espectacular, de esto de Imposible. pero Unha no, pero gastroenteritis, unha terceira guerra mundial, Guau, un literal. sucedeu absolutamente de todo. no, eu hoxe incluso estiven pelexando contra, eu creo que onte en Narón me colleu o frío. E onte a noite estaba pensando e pensaba, non vou enfermar, non vou, esta vez cancelar esta vez no, Sistema inmune Ahora activado. salimos nos pola porta Debe ser e desmayase da fiebre. Guarda intentona, Cuarta, ou terceira ou cuarta Pode ser. intentona. As Podría 4 ser. intentos tardamos en acoplar os horarios e os calendarios e todo iso. Somos business woman, sabes? O sea, Completamente. somos gente de negocios, somos... No, pasou en este podcast. Eu quería, para no Cultural, quería facer unha reunión das mulleres de luces escritoras que escribiron un libro maravilloso, Luceiras, falando de mulleres que les marcaron a elas, ¿no? E eu pensaba, bueno, son moitas, dúas polo menos poderán vir a presentar o libro aquí ao podcast, además así facemos promo no Cultural, todo tal, e non podían ninguna, e dixen, ves, mulleres da cultura ocupadas, que teñen máis cosas que facer que... Ti, se queres estar visible no mundo da cultura, tens que estar sempre ocupada. En todos lados. Creo, dá má sensación. Si non, si deixas de estar ocupada, non existes. É curioso, eu non sei se é as enerxías ou o que sexa, pero sí que pasa que cando estás moi ocupado te brotan máis cousas. E cando non faz nada, non brota nada. A nosa querida lei de Murphy. Sin buscar nada. De repente ti te ocupas moito e de repente, podías... E por que non mo dis cando estaba rascando a barriga? A Pero mítica. pasa eso. E non hai unha comunicación aparentemente visible. Ocorre. Como mira, non podrías xusto ahora, non. Xusto ese día, non, ten ese punto, ¿no? De conexión. Hai que decir que eu cando... Confesemos, sei que estamos confesando. O cando estreachedes en Milladoiro, eu mandei un audio a Lidia dicíndolle que eu vira ese... Claro, tamén eu teño bastante conexión co teatro, entonces ves algo e eres capaz de ver a través de que era unha estrea. Non que Sí, depois sí, estaba total. desguá, Sí. hai punto que traballar, non sei que, sí. Pero eu desmente dixemos, isto está moi guapo. Chegamos derrapando, Lois. Sí, Xa, sí, xa. Somos apretados, Derrapantes, apretados. chegamos derrapantes. Grupazos estuvieron aquí tamén. Wow, encántame, vinos 1000 veces. Encantada de estar sentada co cu no mismo sitio que eles Enganchan. tocaron. No, pero non grabamos. Pois mira, aí estaba de ese lado. Estaba aquí, xusto. Sí. Xanma, Pois sí. Friki ella Ahora que dis escoita mi crush. non me extraña, non me extraña. Sí, estou dicindo públicamente, non hai ningún problema. O meu crush é Xanma de Derrapants. Faremos un reel adrede deste momento para que te arrepientas. Por favor, no. Etiquetando a Xamma, por favor. No, por favor. El encantado. Bueno, Calculo, unha rockstar, non? que? Unha rockstar é o que busca tamén. Ten que ser, si decían incluso, creo que fuera en aquel documental que por certo recomendo que ten anos, que é El oficio del actor, no que estaban, nada, xente que non ten experiencia, estaban Banderas, Tosar e Eduardo Fernández. E unha das cosas que dicían Tosar e
e Banderas, mira o que son, decía que eles querían ser rockstars. E non sei moi ben o da interpretación, pero dame a guitarra, tío, dame a guitarra, pome a xente a saltar, e si que é unha envexa, eso debe ser porque por moi ben que te vaya esa idea, Ou por moi mal que o fagas, sempre o podes esconder detrás do rock. o Entón, Claro. sempre vas petar. El de los Rolling Stones, Da esto igual que, como que, estés. que se renova a sangre. Este home. así aguanta igual que era Isabel Claro. II a Gin Tonics Ahí e está. que diste igual que si un día para igual murcha, ¿no? Si un día deixa de drogarse, xa de repente... Claro, pasa. Es decir, como nas pelis, cando se fai esa transición de idade igual, ¿no? Sí. Que colles anos de repente. Eso pasa cando faz teatro, que colles anos. No, colles anos cando estás coa parte De administrativa. producción. Eso sí que De repente ter unha empresa. Unha empresa. a ver si esto lánzamos o reto, Ten en conta que hai compañías galegas que non pasan do cuarto espectáculo, Cuidado con isto, A ver, vamos Vale, aí vale, co non nos primeiro. Non nos traes esas energías. No, isto é pola nostalgia que teño das panadeiras, que estiven xa tristes. ves. Témola todos. Temos aí a nostalgia de aí, porque elas fixeron 4, pero bueno, isto viña, aquí viña. Há un montón de cousas. A de que era moi complicado levar unha compañía pa diante, non? Que chegamos derrapantes a estrea. A estrea. Estabas falando ti do audio que me enviache. Que viña dicindo, confiad en esto, que moi valiente e está... Claro, a min o que me parecía máis difícil é esa mestura de códigos. Eu vin diferentes espectáculos e compañías e códigos en unha, e eso para min ten moito mérito, porque sempre cando unha compañía se lanza hai unha estética e unha forma de facer. Pareceume incluso outro día tiven a sorte, estive nunhas xornadas de Castelao e estivo Xesús Ron falando do espectáculo, e eu xa estaba vendo o espectáculo de Chévere. El falaba, non, facemos isto, e eu xa estaba aí, porque xa sabes como Por onde van ir tirando, xa sabes claro. cal é o seu proceso, non sei que. E cando ves unha compañía que se atreve pum, esto, e agora non sei que, dis, ostra, pero implica tamén esvarar. É dicir, ostra, espérate. Oye, o proceso foi derrapante tamén. Tivo as súas, porque Rafa era a súa primeira dirección tamén. Non é que sexa o seu primeiro texto, senón a súa primeira dirección. E logo había cousas que nós, dende a nosa experiencia teatral, chegamos a poñer en dúbida, nas que el confiaba. Sí. Como, por exemplo, poñer uns créditos no medio dunha peza para presentar aos actores. Pois eu eso nunca o vira, e era unha movida moi de cine que era como, de repente nos chirriaba un pouco. Foi como, pero por que non? Quería facelo. Pois claro, ten que se saber ao principio da obra quen está facendo esta movida. Non sei, es que me parece como moi inteligente pola súa parte, sabes? E que non é algo que se faga no teatro, pero por que non? Si se vai a utilizar o audiovisual como un recurso máis a nivel escénico. ¿No? Que un ollo. A pantalla, bueno, é Unha lúa, Evalúa. calquer tipo de cousa que te poidas imaginar, un sol, un O sol de medianoite, do que se fala. un planeta, bueno, Sí, funciona como eso, como estrutura e como tamén un molaba- ollo hacia calquer cousa que Sí, tamén e queres a ver. linealidade do calla contrasta moi guai coa figura do círculo no medio, as árbores que son triangulares, tamén pensábamos en un determinado momento en facer todo moi xeométrico. E que se foi un gran debate de porque nós que sabíamos que queríamos proxeccións, pero non sabíamos sobre que proxectalas. Entonces foi un gran debate de pois algo non queríamos como unha pantalla cadrada ao uso, non? Entonces sí que empezamos a plantexarnos pois unha escenografía máis xeométrica, como con liñas máis marcadas, e por eso pois os árbores, a liña do kayak, o círculo, non sei, Algo como moi limpo visualmente, Claro. pero con moita potencia. De feito, as árbores están do revés, porque non sei se lembras que ao principio da peza o kayak está arriba, e a idea é que pareza, igual que as samis están pescando e o pescado está arriba, que isto se está vendo dende o fondo do mar. Ay, que guapo. Claro, e na peza falase da gravidade. Pero bueno, como xa non Rosalía, bueno, a ver, por terceira vez. Sí, o sea, hai un montón de cousas dentro da obra que realmente se traballaron, se masticaron, se artellaron todos os días nos ensaios, pa diante, pa atrás, que non se ven, pero están aí.
E para eu nós penso- teñen sentido tamén. Claro, que iso é o que lle dá o peso a que nós estemos defendendo ese proxecto dende aí, porque non estamos espidas en escena. Fixemos un traballo, penso, en ensaios tan potente, de renuncia a moitas cousas que apareceron, pero que se quedaron dentro de nós, que eu penso que iso é o que lle dá toda a credibilidade a escenas que se pasas por riba delas poderían quedar na anécdota e non significar nada. Non sei se me estou explicando. Sí. E a potencia da verdade... Demasiado ben. Sí. A potencia da verdade de que isto parte de... Ainda que é absolutamente ficcionado, parte dunha historia real e dunha vivencia de Rafa que logo levou á ficción, pero sempre queda algo aí. Entón, o traballo de análise e de ir evolucionando estes personaxes foi moi guai, levou tempo e ás veces foi crítico, pero é o que di Lidia, danos moitísima información que nos axuda a defender o noso traballo dende un lugar en que logo para fora se interprete cada un o que queira, non? Total. Claro, é que nós entendemos todo porque todo ten un sentido. Cada pequena cousa, cada movimento, cada cousa que facemos ten un sentido. E nós sabémolo. Entonces é super fácil defender algo que entendes tan ben, porque ao final é a vida de Rafa, pero nós entendémola ata un punto que case parece a nosa, porque debatimos tanto sobre esta historia, sobre como se sinte o protagonista, sobre como é a familia do protagonista. Sobre que é coherente, que non Claro. é, que non ten que ser coherente a nivel escénico e que o é na vida real e ao revés. Total. Claro. A coherencia. E a distancia Un que hai tema. entre o real e a ficción, porque Rafa tampouco quería que isto Total. fose unha peza sobre a súa vida, porque tampouco quería xerar un Xa lle gustaría ir ver as cantorcas a todos. un algo de universalidade na movida, porque ao final creo que todo o mundo pode chegar a tocar de alguna maneira e todo o mundo se pode ver reflexado nese rapaz. De alguna forma, igual que me pasou a min polo que vos Claro. contaba antes. Eso é. Antes de que me olvide, consello super importante. Se tendes un kayak, Sí? antes de sair co kayak, mirade o tema do vento. Ah, xa ves. Como consello. Ti sabes o que nos pasou a nós con Digo por eso? algo que me pasou a min con un kayak. a nós pasounos Contame, o mismo. madriña, claro. Hai unhas imaxes que saen na obra que Ai, son sí. reais dun dron de Miguel no mar remando. Que mes era? Marzo, febreiro. Febreiro, Un frío antes da criminal, estrea. un vento espantoso. E Miguel atrapado no medio do mar, nos grabando cun dron. Uah, está de puta madre, Miguel. Cunha E Miguel puta en plan- planta. E Miguel ca planta facendo así, e el remando como un animal e non chegaba a orilla. Foi un Había drama. tal vento que eu non podía sair do medio do mar para chegar á orilla ¿Ves? Aí está. para retomar o plano. Guau. E A mí pasoume unha vez tamén. E Lara, eu chamando a Lara por teléfono, porque eu metín o móvil no kayak por se pasaba calquera cousa, e Lara coa súa enerxía máis lésbica diceme, es que non tienes ni idea, é que non sabes remar. Porque fui un monitora de kayak todo un verán e eu críame moi experta, pero sí que é Socorro. verdade que era complicado, porque despois montamos os dous, porque non chegou con que casi Miguel morre, que dixemos, ahora vamos los dos. Montamos os dous e sí que volver costou, pero éramos Horrible. dous remando e xa era outra E xa facía cousa. había máis peso. E volvimos. No, pero é que, inda que teñas técnica, ir a contravento, Sí, sí, o vento... complicado. E que é un kayak biplaza. E as Tes- corrientes. Claro, é un kayak enorme, un kayak de 4 metros. Ti sabes que Biplaza, agora tromsámolo tromsaron estos Tromsao polas completamente. puntas para que entre na furgalla. As puntas agora doblas así. Poink, pa E dentro. vai así como un paquetiño. Teñen bisagras. Ah, Porque para transporte, claro, como somos unha compañía precaria, así podemos Por las precarias. por las precarias. Por las precarias. Podemos alugar unha furgalla máis pequena. Está ben pensado, Máis baratiño. eu outro texto que me acordo que tiñen unha... Pero que non era un kayak, era unha piragua. Era un texto de Cándido Pazou, que se fixo no CDG hai anos. Falaronme desa Sí. E o prota, como non, de tanto, como foi de tantas, eu creo que era Pico, o prota daquela peza, como hubo tantas, Xa se colles o libro dos anos do CDG, que tal, vas pasando e dices, aí está Pico outra vez, e Pico en outra obra, e outra vez Pico na obra. Bueno, e agora son outros actores. É que entonces, agora pasa exactamente igual. ¿ves? No, hai que dicir que houve un tempo que o CDG tiña unha compañía, Claro, moi fixa. sí, residente. Entón, Claro. isto ten unha explicación. Pero era un gran texto, máis convencional que o voso, eso sí. Era outra historia. Bueno, era tal. claro, de Candy tampouco se espera que vaya a facer unha cousa aí moi contemporánea, a súa cousa, Claro. non? Facer movidas clásicas. A ver que tal agora con Memorias dun neno el labrego. Sí, El o está texto no CDG. controla, eso seguro. O texto segurísimo. O texto controla. E deben estar Fixo un pouquiño, non? ensayando agora. Sí. No, acordei.
ves como é curioso hai veces que se conectan cosas sin querer, porque cando se me veu a cabeza o kayak, eu esta historia non a sabía, pero sí que me acordei de min remando a contracorriente e mira, saiu a vosa historia. Polo Eu cheguei visto habitual. feito un desastre, que conseguino, pero tiña temblores Ácido láctico, sí. nos músculos, e o que facía era como confesión, me animaba e decía, Valois, que eres vasco. Dicía eu, como ánimo. Isto queda un pouco mal, non é por comparación aos galegos, pero é simplemente a actitude vasca de que rompen troncos e non sei que, este rollo. Entonces eu decíame a mí mesmo, Valois, que eres vasco, rema. Veña, dale. Rema, me cago na tal, rema. É que nese momento usas o que podes, en ese momento puedo echar sangre vasca, pois está ben. No, Ti eu- chegaches. Eu Pelo visualiz- celga 4 no paredón. Dalle. Eu visualiceime nas bateas comendo mexilóns. Dixen, alá acabarei. A petarei, chegará un punto no que petarei na algo. Claro. E Esa quedei unha aquí. batea Claro. e a vivir. Entón a poesía quedou aí, ti solo, o sea, é curioso que xusto gravando algo que ten que ver con esa poética pasara algo parecido. Claro, atoparíase con mexilós en vez de con candorcas, pero podría estar interesante. Bueno, Non se a mellor descarte para saía unha escena de aí, para a mellor, Tromso quen sabe. 2.0, nunca se sabe. Segunda parte. Pa. Eu creo que a clave é ir en Z hacia a orilla. Creo que esa é a clave. Porque se che ven o vento de frente, tes que ir facendo unha Z como cando faz windsurf, ¿no? Para volver á orilla. Rin, ran, Sí, rin, eso ran. dinche cando vas en barco Como- tamén. como consello. Pero si é moito tempo, Claro, es decir, eu si estaba moi lonxe. hai moito Claro. vento é É que- difícil. E tamén se fas así, fas máis distancia e te cansas máis. Claro, Entón, eso é estaba verdade. reventado, dixen que distancia, non. Fua, eu sabes que creo que faría? Botar toma. Botarme ao mar. En plan, botar nunha situación. Botarme fora A e nadar. como controlo ao nadar, Pero porque tes as túas skills. engancho. Claro, claro. Ibas buceando e o vento... No, vou cunha man na tal e coa outra tranca, Non, tranca. é que son 4 metros de kayak, No, porque eu estou ca tabla de paddle surf. No, Claro. non é o mesmo. Ese kayak pesa Sí, como sí, sí, un sí. difunto. Verdad, É que verdad. a pobre Janet iba coa melenar viendo. Nada, Pero abandonarías oye, o quedaron kayak. unhas É a imágenes planta, ya. preciosísimas. Preciosas. Sí. É a planta, ya. Olvídome de facer como poses a cámara. Que antes tamén... En plan É dicir, Fleabag, ¿no? Claro, tamén pensaba en plan The Office. en plan mal que coa cámara, é dicir, non podo poñer caras de me aburro esta xente que me conta algo. Pero Sería Non o podo cómico, facer en porque está realidad. De grabado. feito, levo un cacho Está pensando, grabado. porque teño de formación profesional, levo un cacho pensando que pos moito mau diante da cara e que non se vai ver moito a cara. Por, A ese nivel Visual, chega. ¿no? Sí, sí. Pois estou acostumbrado a facelo Claro. no podcast en silencio, me pongo Claro. aquí ou fago así, pero claro, eso non podo. É como é Estás novo. observado. Todo é novo, De está todos os guai. xeitos o de mirar a cámara é pillar o truqui, porque cando yo pillas é un vicio. Xa. sabes cando, Sí. non? Sí, sabes como- cando tens que facelo e mola, está guai, porque é un xogo, é como un baile. Estás, sabes como estás aquí, pero tamén estás falando ca xente dali, sabes? É mola, mola. Sale o punto coqueto, que está ben. Esa, Claro, moi ben. O punto coqueto está ben. Mira, pois... Este rollo, telespectadores. Aquí estamos. Ti xa tes un auto falar, sí. Eu sí que estou sendo un pouco consciente porque teño que falar con eles que están deste lado, estáme grabando, pero non pasa nada, yo de vez en cuando me pongo así. Tes un pouco de flequillo na cara. Claro, eu de vez en cando poñome así que me pilla así un pouco frontal e xa pouco está. de cara, Claro. sí. Xa hubo imagen da cara, xa chegou. Imaginaste que ahora non están os móviles... Podo mirar? Sí, podes mirar. Dádelle ao Novo medo podcast. desbloqueado. Dadelle pa diante. Seguide sin mí. Vou meter algo que ahora quero dicir en cada programa que está ben, que sempre me olvido, que é suscribidevos a revista Luces, por favor, que é unha revista fantástica. Por favor. Bueno, aquí hai algunhas, non trouxen a última, pero sí que é unha revista maravillosa que necesita do apoio da xente, que se suscriba, porque esa é a parte importante. É dicir, claro, se piden suscripcións por un motivo moi básico, porque se te suscribes contas con que a xente que está pagando. Hai apoio. Claro, entón, a outra opción é, claro, pilla no quiosco, que por certo, cada vez hai menos, pero Sí, eso é un drama. Xa, é un drama. A mí Sí. dame pena. Todo Está online. Esa en poética. Madrid xusto saleu outro día un vídeo dun señor que levaba toda a vida dedicándose á vida no seu quiosco e fixeron un reportaxe que chorei. Ai, Claro, 12 da mañá colles o móvil, aparece ese tipo de material audiovisual e como non vas chorar. Pero é triste,
É triste porque o quiosco creo que é precisamente ese tipo de negocios que se necesitan, que son como mazo humanos, mazo de pasar todos os días por aí e ter esa rutina e que teñen as cousas que ti queres, sabes, non sei, pareceme bonito, tanto un agua como de repente un chicle, como un periódico, como un Hot Wheels, non sei. E pásache tamén, claro, cando eso pasaba, é como cando tes un bar de confianza Iso é. e xa saben como queres o café. Claro, que tal, Eso é tan Manolo? bonito. Ves hoxe pola voz. De Claro. que non che preguntan, xa sabes que ti queres o café así. Eso. E que che gustan as madalenas e ponche dúas. Isto está guai. Que boa Está sensación guai. de Sabes que lle mola a tal, entonces xa che poñen dúas sin Dalle que che sentido digan a que nada. esteas no mundo. Sabes? Si, a mí pasou outro día, bueno, non hai moito, que eu sempre fui moi promiscuo coas peluquerías. Promiscuo cas peluquerías. Sí, sempre fui cambiando, nunca tiven a miña peluquería. É dicir, pasoume cando estaba en Vigo na SAD e teño que confesar que hubo un tempo, foron uns meses, que iba a Vigo especificamente a peluquería. Hasta que dixen, isto é un gasto que... Pois o peaje está caro. que un gasto, pero por ese motivo, porque era o meu peluquero, que por certo, Luca, que eres increíble, un peluquero espectacular. Por lo que veixo sigue sindo, non? Non, Ah. pero tal, é un tipo increíble. Claro, e outro día entrei nunha peluquería que levaba sin ir dende a adolescencia e díxome o peluquero, hola Lois, que tal? Wow. E dixen, isto é unha conquista, tío. Quer dicir, como eso pasa? Estou indo ali, claro, evidentemente, porque entras pola porta 20 anos despois e tes esa familiaridade e dices, tía, que me acabas de ganar. Completamente. Decir, eu volvo aquí sin ningún problema, tal, todo ben, que este punto. Que si no, Mira, podo contar unha cousa que me fai moita gracia, que me acabo de acordar. En Arzúa, claro, levo toda a puta vida en Arzúa, hai unha charcutera maravillosa, María, que leva toda a vida chamándome Iria. Acaso eu lle dixen que non son Iria? Jamás. No. Obviamente. Vou non facer. Bueno, fonéticamente no. parécese. Sí, pero Sí. me refiero que teme moita gracia que me siga chamando Iria. Non lle digo nada. Que cool. Pero E ti, desde que levo que mítico que che dá un cacho de cachucha que lle sobrou, sabes? En plan, dese nivel de confianza, que xa che dá fiambre gratis, sabes? Que lle dá a miña nai pocan as sobras todas que lle sobra, sabes? Pille Ese 200 e poncho 250. con cariño, pero non me cobra. Sí. Claro, ese punto. Eu antes estaba pensando nunha pregunta que hai tempo que non fago, que ven desde a MIT, precisamente, de Rivadavia, que dos bolos que levades, claro, isto é algo individual, cal foi para vos a función que máis vos gustou, que máis disfrutastes? Fixemos fai pouco como unhas entrevistas así, isto trend de TikTok. Ping pong con. Ping pong con. Contestamos esa pregunta, pero conste que igual eu cambio de idea porque a última estuvo moi guai. Onde foi a última? Oleiros. Iso que a acústica... no Viva la... No, Iso que a acústica era completamente horrible, pero... No Viva la Patria. Sí, Sí, ahí a está. acústica Todo tamén por la era- patria. acústica- Todo por la patria. A acústica era moi mala, moi mala, pero Non eres do Teatro Galego, sí, non tes unha foto ali. la porta de todo por la patria. Foto clásica. Que sería moi bonito, o sea, me acaba de ocorrer, facer unha colección, unha exposición Buah. que Todas sexa esas fotos. de xente do Teatro Galego en esa foto, porque todo o mundo ten esa foto. Entón, coller a colección e ver, facer un chamamento por redes, cantas de que esta foto, mandalas aquí a este mail ou a E este... facer unha expo. Tal, Chulísimo. Guai. Na Cidade da Cultura. ou ali mesmo. Tamén. Sería hasta Estaría guai. bonito. En Oleiros que fan é un sitio ali porque ten como unha conexión, mira, de xente do Teatro Galego que pasou por aquí, ¿no? Que en realidade é o García Márquez, ¿no? O auditorio que tamén Creo que como sí. unha contradición, chámase Gabriel García. sí. De repente. Con esas letras aí chantadas que, digo, nas podíades quitar, xa molestan, non? Non o poderán facer. Por Non queren. poder, sí. É que é un edificio reconvertido, creo que preserva parte desa movida, pero bueno. A acústica ben a podían, aí sí que podían invertir. Sí. Está Porque potente, foi unha dureza. Pois o que estábamos falando, para min, creo que sigue sendo Galicia Escena Pro.
pero de especial, de que tamén houbo moito apoio, veu familia, Sí. Bueno, teatro principal A tamén, min o teatro verdad? principal, diría. Sí. Entre Oleiros o teatro principal, sí. A min houve xente que me falou moi ben da función do pro. Do que pro. o pro- E iso que nos quedamos o un pro pouco estaba- aleladas nas orcas, que, Sí, que tuvemos estábamos cagados un blanco aí. porque, bueno, tiñamos medo porque é unha función que sempre, bueno, dá respeto porque está peña da profesión Sí. analizándote, eso é así. Que desde aquí Pero- fago un chamamento. Perdón, Sí. Un paréntesis importante. Por Mirando favor, a cámara e todo. No, sí. Wow. A xente da profesión que vai ao Galicia Escena Pro se dé un pouco máis agradables, joder. Estades vendo xente que Relaxado, se está, Sí. estás esforzando un montón, sabedes o que é pasar por aí probablemente, fillos de puta, sabédelo. Que sepa un faltona. Sabédelo, no, pero sí que me parece algo que é como intenta ser un pouco agradable, Claro. sabes? Porque aquí queremos comer todos, o pan querémoslo ganar todos, entonces está guai que si xa son compañías máis, bueno, pues que pues xa levan máis anos e todo o que ti queiras, non? Que ao mellor non necesitan tanto apoio, entendo que ao mellor collas e digas, pois non aplaudo, pois non me río, pois que poño cara de sieso ou de siesa e fago má intelectual. Pero cando son compañías novas que sabes que necesitan arroupar, o sea, que necesitan estar arroupadas, sabes? É importante que se genere ese lugar de amabilidade, non de hostilidade. É o que pasa moitas veces neste tipo de Sí. de lugares, é que se genera un ambiente un pouco hostil e moi de clases. De, bueno, eu estou aquí e vexo teatro desde aquí e vos estádelo facendo desde aí. E abondo se pasa mal, máis sendo unha compañía xoven, sabes, que vas cunha proposta bastante arriscada e toda a pesca para que a xente da profesión te trate con hostilidade. E que é un tema, que os silencios falan. Uf, Que isto moitísimo. é un consello a xente que non é o lado contrario, a xente que non é da profesión, que sexa consciente que está participando da obra, que non hai unha pantalla. É dicir, evidentemente, si lle falas a señora do informativo non se vai enterar. Total. Pero ti estás ali respirando con esa xente e dentro do escenario se percibe todo. Total. Con que sexa oscuras da igual. Quer dicir, que a xente é moi partícipe. Houve unha vez que eu isto non mo cría. Hai unha frase de meu pai que me dixo unha vez: o público fai o 80% da función. Sí. E eu dixen: que me estás contando? Si sempre faz o mesmo, tes a túa historia, o vosso espectáculo é o mesmo, Que va. en teoría é o mesmo. Pero non, e isto é un chamamento meu, un chamamento complemento, non, é dicir, non é contra porque é Vai na complementario. mesma liña. É por outro lado que é a xente que vai ao teatro que non teñen idea ilusoria de que é pasivo. Non é pasivo, para nada. Está sendo parte. E cando fas humor notas un montón, cando a xente está acompañando. Hai por cando suposto, non. pero tamén no Sí, pero que é moi texto notorio. e eso. E nós, por eso foi, o sea, esa función foi especial para nós, porque íbamos con moito medo a ser xulgados, porque tamén era das primeiras. Sí. Entón a xente tiña curiosidade e a curiosidade matou ao gato. Moitas veces a xente vai en plan analítica, E había Esta xente, a ver expectativas que vai tamén, facer. había Sí. expectativas por saber que era. pero e xa os programadores van un pouco a analizar. A Pero é ver se verdad trons que ou non trons. esa tendencia está cambiando e eu creo que sí que cada vez, polo menos dos colegas, da xente que ten compañías e tal, cada vez notase que hai un pouco máis de cariño. Sí. Porque Sí. saben que estás aí cagado, perdido. Sí, pero bueno, con respecto a esto do público, precisamente, o que diste, creo que os nosos bolos favoritos son os que sempre tiveron mellor acollida do público. Porque ao final nós bebemos desa enerxía e esa enerxía está en escena. Entonces, cando te sintes máis dentro de escena, cando te sintes máis vital, cando sintes que estás facendo todo increíble, é cando estás bebendo desa enerxía que te están dando o público. E manexala é complicada. Súper. Porque tamén te ves moi rápido arriba e se a enerxía se desfasa o ritmo, se o ritmo se desfasa, jodes a peza. Entonces eu creo que das Es que cousas para medir- min máis complicadas que ten o teatro é precisamente o directo. En plan, que estás aí. O sea, eu síntome sempre tan conectada co público, a miña voz, que como... Por eso me encanta non ir microfonada, porque intentas chegar, o sea, tes que chegar a todas as persoas ca túa voz, co que estás dicindo. E hai algo, vou me poñer aquí espiritual, pero hai algo energético, místico en todo ese momento escénico. É como, é aquí
E agora, isto está fuxindo das mans, sabes? É como algo que ten que ser e está pasando. Para dentro de 2 días será diferente. Só vai ocurrir esta vez así. Total. Entonces é algo increíble que ti como actriz poidas dominalo tamén. Ver que necesita o espectador. E a comunión que faz tamén cos teus compis, que neste caso nos conectamos moi guai, porque, por exemplo, Lara e eu sí que traballáramos xuntas, pero nunca traballáramos con Lidia. Entón era como o proceso de ensaios foi moi guai porque funcionaba moi ben, porque tiñamos como enerxías moi parecidas, pero ata que estreamos tampouco sabíamos, e realmente somos familia, o sea, en escena tamén, o sea, fora tamén. E iso é moi guai porque te dá moitísima seguridade. Eu sei que se teño un día baixo que están estas dúas como 2 jabatas. Veña, va que tira, fixen eu o bolo polo que non puiden despois vir que estaba con gastroenteritis. E tiráchelo para diante. Tireino grazas a eles. Eu son consciente de que eu ese día fixen ese bolo grazas ás miñas compañeras. O sea, eso é así. Estaba desfeito, creo que nunca pasei tan mal en escena. Nunca. Que eu pensei que potaba, que me iba pola pada baixo, se pasei no fatal. Pero fíxena, e saleu bastante ben. Sí, no, saleu moi ben. Me cago a la marcha. Se non aí agarraste a planta e logo hai que limpala. Bueno, abono. Pero non é terra, Como cal... No, pouca broma que na miña cabeza pasábase en todos os momentos en que momento eu borrachera de podía 15 salir. años sin... No, pero antes de sair a escena, díxome Lidia, Miguel, si en algún momento te abandono porque teño que ir a botar un pequeno vómito. Ostras, que a máis aí estaba pensando que si se dá eso, o sea, de cagarse en escena, aí hai un doble significado que é irse polas patas entre patas. Total. Moi ben. Cuidado a ese, cuidado, Estou me indo polas patas entre as patas. Que como, boa, tío, que movida. Prefiero non experimentar a movida. No, eu era por irse pola fantasear a crisis, pero ¿no? O traballo mental que tens que facer para disociar que eso pode pasar co que está sucedendo en escena é fuerte, O sea, como justificar un vómito de repente, ¿no? Que de repente. O vómito non me preocupa, porque dentro do que cabe calquera dos... Eu isto tamén o pensei. Dixen, calquer personaje podería vomitar. Buah, imagínate a Orca vomitando. Yonki, bueno, pagaría por eso. Teño que confesar unha cousa, que un colega na SAD, nos premios Marta Silleiro, el quería técnicamente vomitar. De verdad. Sí, estéticamente. Él quería a nivel expresión artística. Entonces, fixo un combinado, non me acordo que tiña ese combinado, pero fixo que isto é outro lugar, que é el quería, polo que quería expresar na súa vida, quería facelo, entonces tiña entre patas un líquido que xa tiñan calculado que ao bebelo lle facía vomitar. Entonces, isto como anécdota que vos conto así curiosa. Bueno, pero entonces conseguiu, non? Sí, Vomitou. Performance. Non gañou o premio, pero sí, conseguiu. ¿no? Conseguiu. Iba a decir un Austin. Millón non digo. E ese mesmo ano que el fixo eso, eu fixen algo que Miguel Canalejo considerou que era unha genialidade, que eu o meu rollo chamábase silencio, e a miña idea era aguantar en escena o máis tempo posible sin decir nada. Entonces estiven como, non sei se foron 12 minutos sin decir nada. A ver, para ti é complicado, porque tienes faladoriño, Por eso. Por eso. E na recta final sí que tiña un pequeno texto sobre o silencio. E cando acaba, me ven Canalejo e dime, tío, que hostia, se non falara sería moito mellor. Jodéchela, boca, jodéchela. Pasa ya a gran maioría de homes. Y sí que por las Tencel. no. Salvo algunas... No, tens toda a razón. Ahora intenta arreglar. No, eu estaba pensando. No, acordéme que sí, que decir, cando estás en escena solo a escoitar, o público empeza a esperar cousas de ti. E se move unha expectativa, porque canto máis esperas e canto menos faz, o público máis incertidumbre ten. Pero canto máis esperas, claro, máis te esperas despois. Me refiero, sí, estou esperando 15 minutos, espero que o que fagas despois sea impresionante, porque claro, te mato. Claro. Por terme aquí 15 minutos. Eso sucede igual como cando estás esperando o bico desa persona que a que te encantaría liarte, como, bueno, sí, estou me esforzando por respetar este espacio e estos tiempos, pero en canto me biques, máis che vale que sea un bo morreo, porque si no, valería a pena espera.
É que despois si é malo, é doblemente malo. Porque Claro. no, hombre, no, pero como vai ser este bico? A Despois de esperar estes minutos aquí en tensión. A puta expectativa. Si eu é o que Horrible. digo, máis vale ir sin expectativas aos sitios e ir con curiosidade, non? Sí. No, isto viña que a pura escoita en escena é complicada. Eu recordo nunha conversa con unha chica que fixo algo de teatro con Irene Escolar. Sí. Cando falábamos dunha obra na que ela estaba e ela salía a escena e ao principio decía moi pouco. E me decía isto, que era eu escoito plenamente ao público e sigo escoitando ao público e me agarro a eso. Porque claro, eu decía e ese vértigo, porque ela estaba un montón de tempo sí participando, pero aguantando un montón as frases e tal. E claro, e ela decía que estaba co público todo o tempo. Porque o público tamén che dá un ritmo a ti. En base a como estés reaccionando, Exige. en que escenas entra máis ou menos e por qué, porque ao final tamén hai un rollo de simbiosis, de que todo se contaxia. Cando a peña está con estas carcajadas super abertas, eso é contagioso e é guai porque entran de unha maneira, pero nós temos, por exemplo, experiencias de outros bolos onde as risas son máis tímidas, onde a xente entra moito máis na parte emocional da peza. É curioso, pero é algo máis ou menos xeralizado. E tens que estar moi aberto para que E eso atento a que non eso- se contaxe a mal. Total. E se vos fai raro cando hai unha parte da peza que igual en xeral o público fai algo e de repente ides a un sitio e non pasa. Porque eso en algún momento pasa, que dices, esperas esto e de repente en tal lugar, non vou dicir da igual, son torpes, digamos, en función da expectativa que hai do espectáculo, ou entre comas, ou non entran e dis, ostra, pois igual non lle está gustando. Pasa Ou moito igual, cando hai pouca xente, por exemplo. Quer dizer, non é mesmo un teatro cheo, pois 300 persoas onde a xente se pode rir e eres máis anónimo que se sodes 70. A xente, Claro. sobre todo en espazos grandes, tipo Lugo. En Lugo, aínda que se xa des 100, sodes 4. No matadero. É tan inmenso. Digo porque era un matadero, non que foi outra cousa. No, e Que- tamén que- se siente como tal. O espacio matadero e tamén vai frío, Uf, é que é enorme, como vas a quentar eso? No, e aí o que ven, o sea, ti lánzalo o texto e 5 segundos despois chega ao público. Tens que ter en conta que aí vai haber un lapso de Ribero. tempo donde o público non lle chega ao texto do lonxe que está. O tamén pasa onte, claro, onte estiven no Pazo en Narón, e no Pazo o problema que hai é que o patio de butacas son pa 1000, Sí. é dicir, parece un estadio de concertos e claro, decíame onte os técnicos que era así, que se hai 300 parece que hai 50 non hai personas. Sí, é Que fuerte, como- fuerte. Ter a sensación que en vez de ir a facer teatro vas facer ópera. Sí. Dis ti, hostia, toda a obra é pequena ali. Total. Claro. E xa Faste non para pequena, nós, dis, senón para eles a miña mesmos. obriña Claro. aquí, Total. sabes? Quer decir, igual con Iribarren un espectáculo que ten tendencia grande e ali pos a túa escenografía e dices ti, merda, si encolleu, é como a seta de Mario Bros cando non a tes, dis ti, o meu espectáculo encolleu na lavadora. Como cando sale a mini azul esta pequena. É o pazo de Ron, que solo fora ves as columnas e dis, son un ser insignificante, que pasa Soy aquí? nadie. Total, total. Sí. Recuperando o que decías antes das reaccións do público e así, que a veces son diferentes e tal, nos moitas veces despois de determinados chistes, na maioría de sitios rinse con certos chistes. Entonces nos moitas veces facendo italianas xa sabemos en que parte veñen as risas. Entonces facemos italiana, tal, frase, pausa para risas, paramos, seguimos que italiana. Claro, ¿sabes? porque forma parte xa do ritmo. Claro, porque Se nós asume. sabemos que o público hai a certos chistes que sempre reacciona da mesma maneira, pero cando non o fan, levamos unha sorpresa. E tes que estar, tes que ser lo suficientemente hábil como para non dar a pausa para risas e continuar. Sí. Porque a pausa para risas leva implícita determinada coreografía. Sí, tamén. Entón Claro, hai que eliminar toda esa esa medida. coreografía. Claro, que é unha movida. Sí, sí. Pero é super guai. Pasou outro día que non sei por qué, non me acordo con que chiste, que Rafa como que se esforzou moito en poñer ese chiste, ¿no? Que hai chistes que están Hai postos porque son moitos. chistes para facer jaja. Pero Chimpún. polo tipo de humor, que Rafa ten un humor tamén moi peculiar a veces, non? Pois hai chistes que non chegan, e máis a grupos en concreto da sociedade, non? Sí. E xusto o outro día por primeira vez funcionou. E eu para min foi un win-win-win. Sabes, foi como que fixen diferente para que hoxe funcionara? E despois dixen, nada,
en verdad foi o público. E o Es que hai código. cousas que non dependen para nada de ti. Claro, e hai chistes que son moi de xeración millennial Z, que de repente se hai público bastante maior, pois ao mellor empatan con humor máis da nai, ao mellor, e non tanto co da irmá. Total. Entón é moi guai, porque en base a que Pero é este fora funcionan máis unhas partes ou outras. É moi curioso. Pero que mestura todo, en realidade, porque tamén hai un momento, por exemplo, que di un chiste, a nai que di un chiste de que porque a filla pide ir a clases de baile. E di a nai, pero quen che vai dar clase? Nacho Duato? Nacho Duato a min eu non o coñezo. Que- Eu teño 27 anos. Claro, que tipo de baile quer ir ela? Que isto é algo que me... Baile contemporáneo. Ah, baile de... Baile moderno. Baile de... Baile moderno. Rollo street, o sea, Claro, Baila sí. moderno. Hey, ho. Entonces, claro, como son moi caras, a nai di, pero quen che vai dar clase? Nacho Duato. Que non Porque ten o nada humor que da ver. nai é doutra xeración. Claro. O sea, hai Claro. humores de todas as xeracións, en realidade. Hai humor para todos. Sí. Sí, sí. Tendes unha peli de Pixar que Inside teñen Out. humor tamén repartido por, claro, sí. compartimentado. A parte máis emocional tamén, claro. por diferentes tal. Bueno, ou a hora de Illumination, que tamén mala cara, acordeime por falar de Mario, acordeime da peli de Mario, que me encantou. A peli de Mario cantou, me pasei que flipas de ben vendo a peli de Mario. Pichis é impresionante. Pitch, Sí, pitch, no. como era? Pichis, ¿Qué dice? ¿Qué pasó? Pichis, esa canción. Sí, esa. Pitches, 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 Que pitches. pasou que non se Non che... me oio moi ben a mí mismo. Non se che escoitaba. Era o que me pasou a min agora que non... Ah, agora sí. Ahora? Ahora sí. Foi o cable. Agora sí. Despois destes Non sei, cableouse. moito tempo desconectado, pero Cableouse. No, creo que non, porque solo... eu tomo nota. Solo pasou agora. agora, Eu non Sí, teño sí, sí, sí. Ah, hai un tema que fixen no Culturgal, e vou a aplicar, xa que estamos aquí, e como estamos aí rozando ahora, vamos a facer o que vou vos pedir, non é complicado. Vou vos pedir que recomendedes algo de cultura galega ou que irades, dame igual, así en xeral. Pero eu tiña ese chip, estamos no Culturgal, teño a responsabilidade de facer fomento da cultura galega. Aí en ese sentido. E tamén, por outro lado, un placer culpable. Porque fai como contraste. De cultura galega. No, de outra cosa xeral. calquera. Que a mí me gusta ese punto de sí, eu formo parte da cultura, pero tamén estou no mundo e fago cousas que igual non. Eu, claro, dixen varias cousas e unha delas, bueno, me repito un pouco, pero da igual agora que esta semana eu estou seguindo moito a última edición de OT. Estou votando e tal, entonces dis, Estou estou votando todos os días, voto a A quen votas? Porque nós tamén podemos. Ou Cal voto é a a- túa clara favorita? É dicir, voto a Tiño dende que vin que estaba fomentando na academia o galego, ensinolles a canción de Son Goku en Sí. galego, e dixen, chaval, eu vou te votar a partir de aquí, vou te votar. variante. E cantou unha canción de SES. Sí, hai pouco, sí. Fai pouco. Bueno, ese es fixo un alegato bastante interesante en relación a eso, porque invitaron a, non sei se biches, O invitaron alegato a non. Radio Galega e preguntaronlle Sí. como se sinte Que que a dixo? túa Ver a tua canción en OT, claro. ver a túa canción o te dixo, a min, sinceramente, pois ojalá non houbera este tipo de noticias, porque a miña lingua está morrendo e xa está. Ah, ya sé. Claro, que que unha era de reina. Amaral non a informan de cando sacan un tema seu por Claro, tal, claro, sabes? totalmente, claro. totalmente. Era como novedad. Bueno, pero Ora, non era o seu Como punto. curiosidade. No, era un exemplo que o... No, está moi ben, Somos pero... unas desviadas. No, a mí... Sí que somos. Sí somos. Os tres. No, pero sendo tal, este programa está sendo o que eu concebín como o ideal en este podcast. É dicir, porque é a todas luces que hai cousas interesantes e cousas de cachondeo. E o que Sí. estamos facendo, Sí, Quer sí, dicir, sí. si o repasamos, fomos con cousas Pero porque interesantes, sabes levar, pola teño que decir que tontería, sabes por- levar moi ben. Sí. bueno. E sí que é verdad que divagas, Reconduces pero de volves. maravillas. Volves. Vas, Eso pero está moi volves. ben. moi Non ben, moi tes ben. TDAH. Eu cando... No, cando vexo como que nos fomos moito, como que me vai a... Colles a luz e volve A miña parte responsable está a miña parte
que é máis miña nai que é esa, e logo está a parte máis irresponsable que ten que ver con meu pai, entonces vai polo outro lado. Maravilla. Unha amiga miña dixo unha vez, tires unha mezcla perfecta dos teus pais, e eu estou moi de acordo e moi orgulloso dese tema. Bien. The best of both worlds, como sería Hannah Montana. Total. Claro, eu estes días, os luns, pa min é día de gala, collo as miñas patacas, as miñas pipas, poño os auriculares, porque escoito a gala nos auriculares para escoitala mellor. Wow. En ese punto, entón, claro. Ese é un nivel. Sí, Pero outro mira, rollo. Lois, Para nós temos escoitar un a grupo, afinación. quedan poucas galas, nós temos un grupo, pero Quedan igual dúas. igual te metemos porque nós en temos este un grupo de momento. rajatoria. Sí. Perfecto. E os chistes de Rafa son Ui, eu espectaculares. outro día enfadeime bastante porque me pareceu que a puntuación a Tiño foi bastante injusta. Sí. Que E lle a deron Claudia, 6,5. e a Claudia tamén. No, deronlle 2 7,5 e 2 8. Pero claro, foi Sí. das máis baixas. Ya. Mal. Pero bueno, aí dicía, bueno, a ver, en ese punto. E aí, e viña ao placer culpable porque parece que estas cousas, se eres do mundo da cultura, claro, outro día falábamos e me dicían, claro, non hai placeres culpables. Sí os hai, porque hai cousas que como que parece que non che deben gustar, ¿no? Sí, de repente yo soy Georgina. Claro, sí. Ay, miseria. La isla de las tentaciones. Ves, eso é algo que define tamén a Morro ao Conto. Que eu creo que en calquera obra futura de Morro ao Conto sempre vai haber un punto de cultura pop Total. da que non renegamos e de que nos sentimos orgullosos. E Rafa, eu por exemplo, Resistencia popular. dende que coñezo a Rafa eu controlo moitísimo máis de cultura pop. Eu antes era máis cultureta aburrido e agora Aí pois está. estou no mundo. Sí, Que o mundo Claro. existe. Ese punto, Conocer está, os memes, estar no mundo, que isto está sucedendo. tendencias. total. Claro. Sí, pode un pouco a veces a conciencia, porque a veces penso, claro, teño que pagar Amazon Prime para ver todo. E diste bezos e non sei que, diste, ai, miña cultura de... Que outro día tiñamos a coña con Pablo Robleiro, que era, antes éramos hippie rebeldes e ahora estamos vendidos á Xunta. Él estaba no están, si estamos ou non estamos da Xunta e eu igual, pues, estaba con Punto Gal, que fin, cabo é a Xunta tamén. E diste, antes éramos uns rogos, tamén lle dicía a Melania Cruz, Melania, aqueles tempos nos que ti estaba na SAD e poñías escritos aos profesores, eras unha rebelde e mírate agora, e me dicía, xa, boto de menos clases con Becerra, me dicía. E o que éramos, Sabes. estamos sendo maiores convencionales e dicir, mierda, tío. No, e adultos que é super aburrido, pero Sí, sempre hai que ter unha sempre hai que estar coa balanza aí. Sí, pero creo que hai algo super importante e creo que é un bo punto para pechar, polo menos pola miña parte, que é xusto en relación ao de ser adultos, que é un pouco aburrido. Algo que sucede en Morro ao Conto é que pasa unha movida, que é que a compañía nova faste adulto a nivel profesional, porque te pon nun lugar como de adultez moi tocho, de responsabilidades moi tochos, pero funciona grazas a que somos moi curiosas e a que estamos mazo conectadas ca nosa nena. En plan, como Sí. que é algo que decías Superimportante. ti ao principio. Entón, como que me parece algo como que define moi ben tamén a compañía, non? O que Sí, sodes. e os días de bolo son como Ir ao parque. De risas. Como un can que está meneando o rabo todo o rato. Isto en plan, O sea, Miguel buah, está hai como bolo. dunha persoa a outra así, super emocionado, sí, pero sí que sacamos unha enerxía así como un pouco como infantil, e pasámoslo super ben cando nos xuntamos. Super. Como curiosidade, podría ser que as dúas grandes músicas que tendes con vos en Julia directo Ammerman. en un principio igual estaban serias, pero acabaron dicindo, son os meus xefes e son moi divertidos e xa pa diante. Tiñan un rollo así Sí, ao porque ademais principio. Julia é unha como toca o piano e o órgano, é unha muller moi elegante e tal, non? Pero É profesora vai na entrar- Facultade de Epa, Dereito. Claro, claro. Da clase en dereito, Claro, con esos sí, anos sí, É nova, pero que debe ter É unha puta 20 crack, anos. é unha 30 coco de poucos. moito cuidado. mira, pensei que era pero algo máis xoven, Lucía, 26. Lucía acaba de acabar a carreira de, o sea, Claro, Lucía é máis son peque do super equipo. diferentes, pero a vez como que pues eso, toda esta enerxía nosa delas se mistura aí María e Carmen, que tamén veñen con nós as dúas en punto que Ai, nos sí. fan a técnica. Bueno, hai como un ambiente de gays and girls maravilloso. Completamente. Super O guai. noso ambiente favorito. Yeah. Entón, bueno, así, claro, así tendes tamén a motivación de, buah, que movida, vender bolos, pero quero ir de bolos. Claro, Con sí, estas, somos genial. E facendo a obra, eu disfruto moitísimo. Se disfruto cada minuto da obra, E ao pásame recoller voando. da pereza, pero como vamos botar unha risa recollendo, Claro. sabes? É como está guai. É votar por fora. Sí. O mítico dilema de ir falar coa xente, buah, teño que recoller. Estou falando coa xente, pero teño que recoller. Sempre estás coa cabeza aí. Claro, A botar de momento que é verdad. interesante. No, perdoade, pero teño que marchar, que teño que recoller a escenografía e tal. E aí é cando, claro, no eu nos, é dicir,
que nos únicos espectáculos onde non tiven que recoller que é na clase máis alta do teatro galego que son os espectáculos de Touri de meu pai. Que hai un equipo de xente increíble que recolle. Pero eso No nivel... CDN tamén pasa Eso eso. nivel... Claro, aí é outra, sabes? Ou Acabas o bolo e ou Ah, as da toma panadería. la caña. As da panadería que en Pampán levaban unha cinta e unha bandeira. E E non punto. tiñan nada máis. é listo. Moi interesante E eso. entre en un coche e tamén máis barato. Total. Volvemos a recomendacións. Sí. Recomendacións e placer culpable. Vale. Vou eu. Por separado ten que ser, Citámolos, non? Ou explicamos? Como queiras. O placer culpable é o que decía de Soy Georgina, La Isla de las Tentaciones. A min encántame de repente ver xente que é súper diferente a min, que está en outro lugar, súper diferente, como lo vivo muchísimo. Pero desde a veces incluso enfado, que hai veces que apago, me reconcilio e pero Conecto. vuelvo. Claro. Siempre vuelvo. Eso é outra patata máis, vai. Sí, efectivamente. Pero porque hai algo que me chama moito de eso. E despois, recomendación. Non é por tirar pa casa, pero si é por tirar pa casa, a festa dos botes. En Arzúa. En agosto, non temos fecha, estamos preparando a seguinte edición. Pero despois desta que pasou, virá unha, espero, máis ou menos, igual de boa. Estuveron por aquí estos Sí, canales. maravilla. É que eu son xa medio Divertidísimo. orzoano, sí. Música, cultura, xente nova, xente bella, nenos, aí, ali, de todo. Ti ves ali, estás na casa, que é como tens que estar, e punto. Os festis feitos dende abaixo son tremendos, Eu teño estado tamén aí nos grandes, pero estou máis para intentar ir a ese tipo de festes precisamente, que están feitos dende abaixo. É que nós non o consideramos festi, é que é unha Claro. festa popular, que eu creo que son cousas diferentes. Sí. A festa do queixo era a festa do queixo, era xa é festival, non me joder. Efectivamente. Chega xente da fora e non hai sitio para a xente dali. Creo que ese é un problema grave. Aí está a clave, sí. Cambio corto. Placer culpable. Teño miles, Pero sí, pero O mellor. Vou coller isto. eu creo que unha sí que sería como unha confesión é que cando Rafa vai currar sempre como perrechadas, o sea, como fatal. Ay, Rafa non lo sabe. Non, Diríamos, cando quedo solo na casa es como, guau, aí vai o meu arsenal de comida merdenta. claro, en outros casos diríamos que non vai ver, pero sí que vai ver. Sí, ou non. No, eu antes Hai estaba cousas que Seguro. estaba pensando que Rafa hoxe é o noso Pepe el Romano. Total. Da casa de Bernardo Alfa. Total. Que sempre se fala del. Pero Nunca lle pollerás cara. No. Non sabemos, pero no, e tamén polo amor que hai presente Pepe el Romano, sabes? Que está aí, iso é o punto de sabes? Pero sí, ele evita. Acordeime polo a parte prohibida, ¿no? Claro. Está Pepe el Romano, pero non sei que. Pois ele evita o público, así que non moi desconocer así moi a correr. Logo Nos estiven esperando que saliera en Milladoiro a saludar rollo estreno, pero non o fixo. Ele oculta, sí. No. lle No. mola. Pero estaba arriba, pude mirar. Sí. Estaba arriba. Está aí, dixen, ten que ser el. E logo recomendación, pois eu recomendo a todo o mundo que en algún momento da súa vida se achegue a algunha agrupación folclórica ou de música tradicional e de baile tradicional, porque Hai aquí unha pandereta, mira. é unha experiencia. Eu fui bandereteiro uns anos. Pois sí, hai que... A miña cámara, pandereta. A outra cámara, tamén pandereta. Ahora está moi de moda darlle unha volta ao folclore e está guai que xurdan grupos novos, pero creo que preservar a tradición, e non falo dende o purismo, senón de toda a labor que están facendo estas agrupacións dende hai anos e anos, que é fundamental. Dende abaixo. Pois eu, por que empezo? Polo placer culpable. Foi que eu tiño moitísimos. A min encántame o internet moi profundo, os personajes moi basura de internet, pero tampouco é que sinta que sea un placer culpable, porque non me sinto nada culpable. A min encántame que me gusten esas cousas. A min de repente saberme os diálogos de las vecinas de Valencia parece espectacular, que é un vídeo de YouTube, bueno, recomendado desde aquí tamén, en que non sexa Que en non galego, coñece. pero espectacular. Pero aparte de eso, pode ser como o que máis culpable seime todas as cancións de Aitana. Todas. Casi todas. Son Que super fan de Aitana. dureza. Esto Do disco non novo sabe tamén? ninguén.
Do disco novo? Do disco novo, Superestrella, o- Stream Superestrella, todos, por favor. No. É Superestrella que Superestrella. cantou Olivia. Sí, En correcto. Pero bueno, Gol. prefiero a Aitana. Por supuesto, Aitana. Aitaner. Aitana desde aquí, si me estás viendo, soy Aitaner. No, pero sí, o Superestrella, encántame esa canción. De feito, ahora está saindo Spotify Wrapped. Ahora Sí, mismo, sae hoxe sí, ou estes unha días. cousa así. Sí, hoxe ou onte. que nos queda de turra. Sí, eso é verdad. Eu non teño Vamos a Spotify. estar 2 semanas con eso, polo Bueno, menos. non teño Spotify, non utilizo Spotify. Pero se utilizase, as miñas cancións máis escoitadas este ano serían Superestrella de Aitana e Superstar de Amelia. Todo vai de superestrellas Madre. este ano. Sí, Superstar Mira, de Amelia hai unha é dicir, Tú sí xa que que eres orís unha superestrellada. en ese hermano que hai aí, hai Sí. unhas pegatinas e están aí as pegatinas do primeiro disco de Aitana. Aí postas. E agora o vas a poder ver. Pues a Non mí é un son o farol, último día que están aí estás aí. pegadas. O disco de teléfono. Ese mismo. Spoiler. Ese mismo. Como era Pois trailer está, e spoiler, eran os títulos. Claro. están aí as é dicir, as pegatinas que ela diseñou, porque ela iba para diseñadora. É verdade que debuxaba, Sí. que Gráfica. publicou un libro Sí. de debuxos. Aí está. Non o teño, non cheguei a ser tan fan, pero sí, son super fan e de Plex, o seu novo mozo. Bueno, eu estou Basta metidísima. el shipeo. Sí, é que eu vivo crónicamente en internet. Todo que é en internet eu sei, no. Pero bueno, deixando a súa parte, placer culpable, aí está Aitana. Un besito desde aquí. E despois unha recomendación, pois eu quero facer un guiño a RGT, que é unha revista de teatro que nos fixo unhas entrevistas e tal. E bueno, que xa que dixeches antes que se suscribisen a revista Luces, por favor, suscribidos a esta revista, suscribidos tamén a RGT, que é unha revista moi chula de teatro, que tamén publican libros e acaban de publicar Tromso. Fai nada. Sí. Acaban de publicar Son o dúas texto ao de ano, Rafa. non creo. Dúas Sí, revistas sí. ao ano. 2 revistas ao ano, 2 libros ao ano. E sempre trae. Bueno, eles Bueno, teñen catro. a edición con 2 textos, claro, que Sí. das a volta, é Claro, un 2 libriños. É tortilla. Sí. é A un colección de xoguete, sí. dramaturgia. Está guai, E aí está. El Tromso vai salir no seguinte, en xaneiro. Eu pensaba con estas cousas de OT tiven unha fantasía para este programa que sería xuntar a Sabela e a Tiño. Wow. Estaría moi guapo. Podo vir eu facer eso. tamén. Sí, A gravar. Podo non falar, pero eu quero velos. A ver, non sei se podría Programa con conseguir, pero estaría moi Sería guapo. increíble. E falar deles, de cotillos da academia, non sei Claro. que. Buah, me Mira, encantaría facer Xa eso. che digo que Non é tamén estarán imposible hasta as facer narices eso. de falalo, Seguro. Sabela xa fai bastante tempo que non sale falando de nada desto. Acabaríanse as historias ou a pobre non quererá contar nada máis. Home, Estará hasta as supoño. narices de que Pero lle bueno, pregunten. Tiño ainda acaba de salir, ainda está así. No, é que vexo estes días, Quentiño. vin a Tiño como O Miriam tamén parece moi accesible, como cabreado. Sí, pero ela está máis no rollo en castelán por Madrid, Está Barcelona máis e guapa tal. que nunca, Él es Increíble. Pibón. sí, a coña esa de que en vez de cumplir anos vai caer Pero como Benjamin Chenoa. Button, non? Como Chenoa. Sabedes cantos anos ten Chenoa? 50. 50 anos. Como vas a estar así con 50 anos? 50 anos. Se está. Espectacular. Eu outro día estaba vendo Ted e meu pai ten 50 anos. E sempre que dis, Pumba. mentiroso, tal. E Pois Jorge con Google, Javier Vázquez, 50 ¿qué? anos. Cuidado. Bueno, pero ese se hizo así unos retoquillos, ¿no? Unhas cousiñas, tal. Que agora xa ten a cara máis asentada e non dá tanto medo. Hai que decirlo. Concepto cara Cara asentada. Porque sentada. antes era un Cristo. A máscara aplicouse. Claro, antes era el Frankenstein de los tíos buenos, o sea, con unha mandíbula enorme, un labio hinchao. Bueno, era unha cousa espectacular. Ahora está mellor. Luego está Jorge Javier, que se operou mal. Muy Claro, estamos falando de Jorge Javier. Hostia, Miguel, unha cousa. de Jorge Javier. Dixeches que querías facer un podcast. O podcast ideal sería, é dicir, facer un spin-off de esto e falar de cultura popular con palomitas. Por favor, Unha fantasía. por favor. Ese é o lugar. A ver, E eu quero quedamos estar tamén. Quedamos xa. Mañán teño a tarde libre, como estades? Montamos un podcast como para falar de movidas. Por favor, En por plan, favor. 2.0. Mira, Para decir Este tonterías. equipo está- Hoxe falando de está que aquí top. se seica que se planeaban Hai que moitos nombres de compañías, non sei que, non sei cuánto. Final. Está desfraguando. Está pasando como pasa Pasará. en algunhas bodas, que din que unha boda xenera a outras. Pois Pues isto nada. igual. Claro, no, din que as bodas chaman as bodas, que xente cando se casan, ou sales de aí ou a xente tamén se anima a casarse, a eso me refiro. Pois isto igual, como que Un, É que un son podcast tan falando de bonitas. trangalladas. Claro. Tal. No sé, de outra cousa non, pero trangalladas ainda sabemos un rato, eh? Sí, sí.
Ben, facemos o peche Veña. Vale. Porque Miguel se ten que E ir, como se senón- pecha? Total. Como se pecha? Péchase. Tedes que escoller Como pase de micros. unha cor destas de aquí, as de España no, digo, porque isto é isto de aquí é a cabeceira e isto é unha promo, pero estas 6 que hai aquí teñen temazos libres de dereitos. A máis tromsiana, non? Claro. Ou a laranxa do kayak, non? Sí, Ou a a laranxa. violeta aurora. Ai, que difícil. Son moi diferentes entre elas. A ver. Cuidado. Ai, Dios. Cal. Venga, a de 3 decimos laranxa, azul ou verde? Vale. Veña, va. 1, 2, 3. A Laranxa. Ganou a laranxa, te Veña. jodes. Como Herodes. Que tal? Ben. Fantasía. Chula. Ese ritmito aí. Ahora unhas birras. Ai, non, que teño que ir a currar.